Benvidos á Festa do Deporte de Marín. Vamos a presentar en sociedade o máis sobranceiro do Deporte de Marín e da súa contorna no ano 2016. Vamos a premiar actuacións individuais, actuacións colectivas. Vai haber un exercicio de memoria, pero máis importante que pasemos todos un rato agradable. Benvidas autoridades, benvidos familiares da familia do Deporte de Marín. O ano pasado esta gala foi presentado dunha maneira diferente a esta. Hai un notable recorte na gala do Deporte de Marín. O ano pasado estaba Fernando Romai. Hai fotos. Unha desas fotos quixena poñer no WhatsApp, pero non entra. Ou entra Fernando ou entro eu. Hai que me dixo, podías facer unha adivinanza, poñer a Fernando e preguntar quen acerta quen está a 35 centímetros de Fernando Romai. Esa é unha posibilidade. Vamos a intentar non estropealo e estar á altura de Fernando Romai. Vamos a premiar individualmente a moita xente e hai unha persoa que non vai estar con nós. Hai 30 anos fundouse o Club de Remo de Marín. O seu fundador foi José do Pazo. Estaba nominado, estaba premiado nesta gala por unha vida dedicada ao deporte. José do Pazo pertence a esa estirpe de directivos os que calificamos de imprescindibles. Sin eles, que o fan todo sin ánimo de lucro, será imposible que houbera deporte, deportistas e seguramente competicións. Pero José do Pazo, a diferencia de Cristiano Ronaldo, non lle gustan os premios. Os premios son para Cristiano, casi todos. Don José do Pazo non nos vai acompañar, pero eu, considerando todo o traballo destes 30 anos, moitos anos na presidencia do Club de Remo de Marín, pediría un forte aplauso malia a súa ausencia. E antes de empezar, quero que lle saúde o Concello de Deportes de Marín, don Antonio Traba. Boas tardes, vicepresidente da Xunta, alcaldesa de Marín, resto de autoridades, membros do xurado, presidentes e presidentas dos clubes deportivos, deportistas, veciños e veciñas de Marín, señores e señoras, boas tardes novamente. Un ano máis, como a concelleiro de Deportes, teño a honra de darvos a benvida a esta edición da Gala do Deporte Marín 2016, na que premiamos e homenaxeamos deste xeito os éxitos do deporte local e as persoas que destacaron na súa práctica. Sen dúbida, Marín é sinónimo de deporte, principalmente por vós. Sodes os deportistas os principais artífices de que a aposta do noso Concello polo fomento do deporte, dende a base ata a élite, estea sendo todo un éxito. Consideramos que a práctica deportiva non só é unha actividade beneficiosa no apartado físico, senón que nos axuda a ser mellores persoas e cidadáns ao fomentar a competitividade, o respeto ás normas, o traballo en equipo e a superación persoal, o que lle convirte nun instrumento fundamental para a educación dos xóvenes e adultos. Por esta razón, o deporte base e o deporte escolar son dunha importancia central para o Concello. Como dato, e durante o ano 2016, máis de 600 nenos e nenas de Marín asistiron mensualmente ás escolas deportivas municipais cunha oferta que medra cada ano. Pero a aposta de Marín polo deporte non acaba en contar cun magnífico deporte de base, senón que se completa coa celebración de eventos deportivos de élites dos que poden disfrutar todos os veciños e veciñas de Marín. Dende a última gala do deporte, puidemos asistir á saída dunha etapa da Volta Ciclista a España, dun campeonato de España de Villa Urbana, dunha Copa de España de Gimnasia Acrobática ou mesmo dunha proba puntuable do Campeonato do Mundo de Bailes de Salón, entre outros. Todas as persoas e institucións que hoxe serán premiadas levan os valores do deporte ás súas cotas máis altas e teñen que ser un exemplo para toda a sociedade. Cos seus logros, pero tamén coas súas actitudes, o seu xeito de encarar a competición e o seu fair play, farán que Marín sexa máis coñecido pola excelencia, a constancia e o traballo en feito. Polo tanto, parabéns e a miña sincera gratitude a todos os clubes e a todos os actores que son garantes dunha boa trayectoria do deporte na nosa vila.
Todos merecen o noso aplauso e admiración, sen esquecernos de todos aqueles que tamén o merecen pola súa entrega e adicación, ou tantos outros cidadáns que cada día sudan a camisola en tantas competicións cotiás polo benestar persoal e a mellora da saúde. Vexamos nestes premiados un exemplo. Para concluir, reiterar o noso agradecemento a todos e a todas e cada un dos presentes polo apoio ao deporte en xeral e en particular a esta nova edición da Gala do Deporte Marín 2016. Moitas gracias. Moitas gracias, Antonio Traba, Concello de Deportes de Marín. Entramos en materia. Unha advertencia a todos os que vades a recibir algún agasallo, algún premio. Pídeme os compañeiros da prensa, os compañeiros reporteiros gráficos, que non esquezades ter unha posición frontal cara onde están eles. Mais que nada, porque en algúns casos, non en todos, hai lados malos, A ver se poden acoller polo lado malo. Entramos en materia co premio Patrocinio e Colaboración co Deporte. Soy Ramón Arizaga Fariña, propietario de Joyería Arizaga. Llevo casi 44 años trabajando en este sector y colaborando con la vida marinense desde el principio. Un reconocimiento a mi trabajo de tantos años, 44 años. He organizado eventos deportivos y he hecho de todo. Y bueno, pues lo más importante es que haya sido un club el que me haya pedido que me reconocieran a mí el trabajo realizado en estos años. Entrega este premio Sandra Pesqueira, representante de Marea Veciñal, recolleo Ramón Arizaga. Xo dixo Ramón é un privilexiado da vida, sei que leva 44 anos e dixéronme que neste 2017 nos jubilamos. Nos jubilamos. Sí, son moitos anos xa traballando. E hai... Continuidade. No tema deportivo, sí. Na xolería, non. Tamén Ramón é propietario dunha xollería que afortunadamente nunca foi atracada. E saben por qué? Porque ele é un tipo listo. Montou a xollería ao lado da Policía Nacional. A ver quen se atreve, non? Bueno, pode pasar de todo, xa sabes. Incluso con esa custodia. Incluso con eso, sí. Que nos alegramos moito. Felicidades. Moitísimas gracias. Gracias. Ramón Arizaga. Premio o mellor centro educativo. Ola, son Rafa Martínez, o director do Sequelo. Quería manifestar o meu agradecemento ao Concello por este premio que nos concederon por potenciar o deporte, que eu penso que somos un dos colexios de Marín que máis o traballa, sin restarlle mérito aos demais centros educativos que tamén traballan moito o deporte, sobre todo para a educación para a saúde. Nós participamos en programas como o programa Xogade, que ten varias modalidades, fútbol sala, campo a través, e temos tamén un convenio co Colexio da Laxe para unha actividade de multideporte. E nada, simplemente agradecer ao Concello este premio que nos concederon. Vai a entregar este premio o xefe da Policía Local de Marín, Gonzalo Monteagudo, que leva varios minutos mal aparcado. Recolleo Rafael Martí, director do Colexio Sequelo. Que creo, señor director do Colexio Sequelo, que se fai moitísimo deporte no Colexio Sequelo, non? Menos o director, sí. Todo o mundo fai moito. Bueno, pero está a tempo, o director está a tempo. Eu miro os partidos e aplaudo. Sí. Bueno, hai que saber facelo, eh? Que tal se portan os pais? Os pais ben. Non hai queixa deles. Bueno, tamén é importante, eh? Moitas gracias, felicidades. Premio o mellor deportista veterano.
Son Germán Morenza do Forno, son veciño de Marín e levo facendo deporte un pouquiño en serio 9 anos. Empecé cando tiña tempo libre, cando criei os fillos e o traballo me permitiu, empecé de cachondeo e, bueno, pois levo un montón de carreiras e invito a toda a xente a que se suma ao deporte porque iso vai a repercutir no bienestar físico e incluso mental. Facer deporte vai nos axudar a manternos en forma e máis optimistas na vida e todo de maravilla. Agradecer ya ao Concello, aos responsables que decidiron otorgarme. Entrega este premio Alfonso Pose, representante del Bloque Nacionalista Galego, recolleo Germán Morenza. Germán que fixo cada cousa ao seu tempo, como se escoitaba. Primeiro creou os fillos, seguramente plantaría un árbore, escribiría un libro e puxos a correr. Hombre, porque cando tes un pouco de tempo libre ya a economía tamén te o permite, porque antes hai que currar a reo para sacar a tropa adiante. Que marca ten que batir Germán Morenza neste 2017? Marca, nada, seguir participando nas carreiras populares e cos meus compañeiros do club Pinarium. Gran club, Pinarium. Hombre, con un gran director e con uns componentes maravillosos, que son os que nos animan a participar diariamente. Tes que animar a xente maior que non fai... Mira, o director do Colexio Sequelo, que lle dirías ao señor Martí? Pois que unha vez que empeza a facer deporte, que se enganche, que pase ese mes que costa levantarse do sofá e dar ese paso adiante para facer o deporte que te apetezca, que non ten que ser ni correr, ni baloncesto, nin bexo a ferradas, nin boxeo. O deporte que te apetezca, unha vez que te enganches, depois xa quedas para sempre. Bueno, xa me dixeron que eres funcionario de Correos. Quero decir isto que repartes as cartas correndo, claro. Non eres dos da moto. Por suposto, as escaleiras correndo e as ascensores non os uso. O sea que adestras pola semana e compites a fin de semana. Exactamente. Moi ben, pois moitas felicidades. Moitas gracias. Germán Morenza. Mellor escola deportiva. Hola, somos la Escuela Municipal de Boxeo. Este es nuestro primer año y nuestra idea es introducir un poco el boxeo olímpico en las edades más tempranas, algo desconocido en nuestro país. Y bueno, creo que se está consiguiendo. La verdad que con el apoyo del Concello que nos brindó la oportunidad de empezar con la escuela, con el apoyo de las mamás y los papás, que es muy difícil meter a un niño en una actividad que se llama boxeo, y la verdad estamos consiguiendo limpiar el nombre de nuestro deporte y ayudar a que crezca, a que mejore y a llegar a límites insospechados. Entrega este premio o subinspector da Policía Nacional, José Manuel Lamedo, e o presidente da Federación Galega de Boxeo, Manolo Planas. Recolleo Aarón González, director da Escola Deportiva Municipal de Boxeo Olímpico. Aarón, que xa foi premiado nesta gala hai algún tempo, que é un dos exemplos de superación deportiva que temos en Galicia. E Aarón, o sea que sodes a primeira escola municipal de boxeo olímpico en España. Pois eu penso que sí, a nivel nacional creo que non hai ningunha escola de boxeo así deste tipo. Hai clubes que se dedican a ter nenos no seu club, pero a nivel escola creo que non. E cal é a resposta de Marín, dos marinenses? Pois bueno, aí a vemos. A verdad que moi boa. A verdad, nun primeiro ano triplicamos as cifras de nenos facendo boxeo e moi ben. Creo que o día 11 de febreiro tedes unha velada aquí en Marín, non? Sí, temos unha gala de boxeo, a quinta que facemos aquí en Marín, e bueno, espero vela como sempre, chea, os pabellóns sempre aquí se encheron, e a verdad que moi ben, a xente responde, e a verdad que estou orgulloso de ser de aquí, de Marín.
porque sempre me apoyaron. Moitas gracias, Aarón. Felicidades. Moitas gracias. Aarón González, o responsable da Escola Deportiva Municipal de Boxeo Olímpico. Premio o mellor adestrador. Soy Toño Lodeiro, entrenador de cadetes del Marín Club de Fútbol. Pues conseguimos el ascenso a Primera Autonómica de Cadetes. Durante toda la liga solo perdimos un partido, el último partido de liga. Quiero agradecer el premio de la Gala de Deporte al mejor adestrador de este año aquí en Marín. Quería dedicarle este premio sobre todo a los jugadores por su esfuerzo, ilusión y sacrificio durante toda la temporada, a los padres por la formalidad a la hora de los entrenamientos y a la directiva encabezada por Rosalía, pues por las horas de trabajo sin cobrar y por las horas de vida que gastan en que este Marín vaya bien. Entrega este premio Luz Santiago, representante do PSOE no Concello de Marín, e José Manuel Castelao, representante da Federación Galega de Baloncesto. Toño é agora mesmo o adestrador do equipo cadete, xa falaba el dos resultados, o que máis lle gusta a Toño é adestrar coa base, non? A mí o que me gustaba é xogar, a verdad, pero... Bueno, non sei se o viron todos xogar, eu vino xogar. El era, cando era máis novo, dos que mellor xogaba o fútbol da zona, cando non se xogaba tan ben o fútbol. Non creo que conocen a faceta miña esa, pero eu xoguei contigo, se te acordas ao fútbol playa. Sí, bueno, eu saí a pista, bueno, neste caso a area, ti xogabas, os demais mirábamos. Bueno, facíamos o que podíamos. Bueno, que tal ese labor nos cadetes? Bueno, xa levo 6 anos, a verdad que contento, pero bueno, hai que buscar máis compromiso por parte dos pais e dos nenos para que adestren, porque é o máis importante. Sabemos que hai que estudiar, sabemos que hai enfermedades, pero asistir aos adestramentos é moi importante. Hai un adestrador de fútbol e non me resisto a falar dun ilustre marinense que está de moda desde hai moitísimas temporadas. Desde hai 2 anos, desde hai 2 semanas, é o xogador de moda do fútbol español, chámase, como se chama? Hugo Mallo, que é o capitán do Celta, e que parece que vai ir a selección, non? Que está para ir a selección. Hugo Mallo ten que ser un espello para estes rapaces de humildade, de sacrificio, un chaval humilde que de aquí de Marín, que lle gusta Marín. É importante que sea o espello de todos os deportistas do pobo. E ademais o capitán do equipo. O capitán leva moitos anos no Celta. A ver se sigue así e pode ir a selección. Velo fora do Celta? Non o sei, creo que lle gusta moito. Gracias, Toño. Moitas felicidades. Premio o mellor evento deportivo do ano. Un éxito rotundo, tanto a nivel organizativo como de público en xeral, con gran cantidade de atletas, chegados de todos os puntos de España e galegos tamén. Nós o que esperamos é que, bueno, que non sexa o último campeonato que fagamos. O Club San Miguel espera realizar en vindeiros anos outros campeonatos de España. Agradecerlle ao xurado en xeral por elixir a milla como o mellor evento deste ano. O ano pasado hubo grandes eventos en Marín. Ante tanto evento é un honor salir elixidos. O premio é para o Campeonato de España de Milla Urbana. Vai entregar este premio don Carlos Alonso González, xefe de Distrito Marítimo de Marín. Recolleo Carlos de la Torre, presidente do Club San Miguel. Carlos de la Torre, que ademais é un dos ilustres do deporte marinense, un dos 6 olímpicos na historia do deporte de Marín, Barcelona e Atlanta. E hoxe, como presidente do Club San Miguel de Atletismo, recolle este premio a mellor milla que se organiza en España. Que tal, Carlos? Boas tardes. Hola, boas tardes. Moitas felicidades. Creo que son 19 anos de milla, 8 veces campeonato de España, non? Sí, exactamente. E que ademais tedes aquí un escenario nesta reta de Marín tremendo para facer a milla. Sí, é un orgullo, xa o dixen anteriormente,
ver a Avenida de Ourense cheo con tantos participantes e xente, cando faz un evento é o que persigues. Por iso, un síntese orgulloso de ver, xa te digo, tanta xente ese día. Que sei que acaba de reventados, que tedes a moita xente organizando, que tedes a moitos colaboradores, creo que teu irmán Elisardo viu desde Asturias a botar unha man tamén, que tes a todo o mundo involucrado, que acaba de reventados, pero que non vades a cesar no empeño de seguir. Esperamos que sí. Nos seguiremos facendo milla, esperamos po ano a ver se podemos traer o Campeonato Galego de 10 kilómetros, para iso temos que intentar facer un circuito de 10 kilómetros homologado, xa temos o da milla, e bueno, isto non sería posible xa que sin a colaboración do Concello de Marín e das institucións como a Diputación, a Federación Galega, onde o presidente está aquí presente, e a Federación Española, claro. Oye, unha cuestión que unha curiosidade que me ven así de vez en cando, como que parece que a milla é a irmá fea dos 1500, non? Cando unha proba bonita son 1600 o que tedes aquí, Sí, pero parece que o bonito é 1500. Ahora mesmo, sí. Da década dos 80 era a proba máis importante que había a nivel atlético. Tiñamos grandes corredores, Abascal, González, estaban a nivel mundial, Oves, Cran, pero bueno, foise perdendo un pouco a milla de Nueva York, foise perdendo, e bueno. Bueno, aquí temos a Vitor Riobó, e temos a Solans, que de Cangas, pero está adestada por un marinense. Eso sí, ahora mismo a mellor millera que hai en España desde hai 2 ou 3 anos é Solán. No, desde hai 5 consecutivos. Pero está imbatida desde hai 2 ou 3 anos. Vitor Riobó, esperemos que detrás veñan outros. Temos agora a miña sobrinha Paula, que esperamos que chegue dentro duns anos a estar aí, e por que non, a ver se consigue ser a primeira olímpica marinense española. Bueno, parece que hai un... E hai unha época que pasa en todas as familias, ten que aparecer outro de la Torre, non? Sí, cando lle toca? Como dixen, a ver... Parte de tu sobrinha? Bueno, non sei, esperemos que veñan outros detrás, os meus fillos, pero bueno, iso o tempo dirá. O único que quero é que fagan deporte e despois se consiguen estar da élite moito mellor, pero en principio que fagan deporte. Moitas gracias, Carlos. Carlos, un dos componentes dunha das sagas máis importantes do deporte galego, a saga de la Torre. Premio a toda unha traxectoria deportiva. Chámame Pedro Ferradas, nacín aquí en Marín, no Canto da Area. Dediqueime ao boxeo e o resumen da miña carreira deportiva é campeón de España amateur, fun campeón de España profesional. Disputei o Campeonato de Europa 2 veces, unha vez o Campeonato do Mundo. O meu maior éxito, según se vexa, chegar aí a disputar o Campeonato do Mundo e o Campeonato de Europa. Sorprendeu-me porque xa pensei que ninguén se acordaba xa de min e, bueno, estou agradecido. Sempre é bonito recordar os bons tempos. Entrega este premio Manuel Santos, representante do Partido Popular no Concello de Marín, e Manolo Planas, presidente da Federación Galega de Boxeo, a don Pedro Ferradas. Estamos vendo, ademais, imaxes de Pedro. Son imaxes de boxeo. Son imaxes de algún dos combates que Pedro tivo nos anos 90, algúns dos títulos mundo hispano que logrou, aparte de 2 campeonatos de España amateur, títulos europeos. Que tal, Pedro? Boas tardes. Boas tardes, pues moi ben, moi contento e moi agradecido por este premio. Pero como dices que non pensabas que te acordarán de ti? Pero como nos vamos a acordar de Pedro Ferradas? Bueno, pues estoy de verdad moi agradecido. Ves moitas veces estas imaxes?
Sí, acórdome perfectamente. E cando as ves 20 anos despois, que che ven a cabeza? Bueno, moitas cousas. Pasei 13 anos no boxeo, escapáronseme voando, a verdad que parece que foi ayer que empecé de un día para outro xa estaba jubilado. Pasei 13 anos maravillosos e creo que repetiría outra vez. Bueno, estabas antes emocionado con esa posta en marcha da Escola Municipal de Boxeo Olímpico. Ti puideche ser olímpico, creo que en Barcelona, non? Pude ser olímpico porque quedei campeón de España no 91 en Barcelona. Dixeronme se quería firmar para a selección española, pero bueno, eu tiña outras cousas en mente e non quixen dar o paso, sinceramente. E unha cousa que me contaron, é unha milagre que unha persoa tan boa como Pedro fora boxeador. Pois non sei, hai que a mí gústame e cando a alguén lle gusta algo, pois adícaste a elo e entregaste a fondo. A todos os da Escola de Boxeo, que lle dirías? A todos os nenos? Bueno, que A todos os pais? A todas as aboas? eu creo que si os nenos e os rapaces pequenos fan boxeo no gimnasio, despois por fora non van a andar a pelear porque xa están cansados e teñen todo iso moi superado e non se van a meter en problemas. O sea, a cuota da pelexa xa está coberta. Moi ben, Pedro. Dime unha cousa, Pedro. O boxeo vaise recuperar? Gustaríame pensar que sí. Só fai falta que salga un ídolo e que levante outra vez o boxeo para arriba. Cal era o teu ídolo? Bueno, meu ídolo desde sempre foi Sugar Ray Leonard. Cando eu cheguei ao gimnasio, a Moedo preguntoume e quedouse a verdad gratamente sorprendido porque tamén era o ídolo del. Bueno, o meu era Perico Fernández. Un tipo simpático donde o sabía. Sí, pareceme ben. Dime unha cousa, Pedro. Non, é que se che parece mal me dá igual. O meu era Perico Fernández. Grandes combates como Ansorín. Donde daban máis lavazadas? No ring ou despois na vida? Bueno, a vida dache bastantes, pero hai que saber torear e hai que saber boxear nos dous sitios, no ring e na vida. E levalo pois con calma e levalo ben. E o combate da tua vida cal foi? E o teu rival? É moi difícil de... A mellor os combates da miña vida igual foron os que perdín o Campeonato do Mundo en País de Gales, pero claro, Stevie Robinson foi mellor que min. Despois o Campeonato de Europa co ruso Anatoly Alexandrov tamén, pero que era insuperable para min. Non fui capaz, dinlle todo o que pude, pero non había maneira, era moi boa. O sea que te acordas das derrotas. Hai deportistas como Rafa Nadal que tamén son grandes nas derrotas. Hoxe temos aquí un claro exemplo. Don Pedro Ferradas, un placer. Un placer a vos. Moitas gracias. E este aplauso de todo Marín para ti, que te queremos moito. Premio o mellor deportista promesa masculino. Hola, me llamo Nicolás García Lea y hago lanzamiento de disco. Y este año he conseguido ser campeón de España en mi modalidad y he ganado el de invierno. He competido por selecciones representando a Galicia. También la prueba la he ganado y he ganado también el Campeonato de España de verano. A los 7 años empecé entrenando en el Colegio San Narciso con el padre Simón. Y bueno, ahora estoy entrenando en el Centro de Alto Rendimiento en Pontevedra. ¿Y a quién le quieres dedicar el premio? Al padre Simón y a mi entrenador Javier Viñas. Son los que me han ayudado a conseguirlo. Entrega este premio o presidente da Autoridade Portuaria de Marín, José Benito Suárez, e o presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillo. Recolle Nicolás García Area.
Campeón de España de disco en Lanzarote, un lanzamento de 57-18. El dedica o disco, de feito, o seu peinado tamén é de disco. Hola, Nicolás, ¿cómo estamos? Bien. Bueno, ¿eh? Sí. E despois deste Campeonato de España, que? A ver, ¿qué tal? Lanzas o disco, canto peso o disco teu? Ahora 1,5 kg. Kilo e medio. Si lanzas o disco de 1,5 kg a 57-18, este micrófono que colocas en pasarón directamente? Casi. Soñas con ser olímpico, Nico? Sí. Moi ben. Hai peluquería mañán, os sábados pola mañán están abertas, eh? Digo por si... Ou viñeches en moto, igual é do casco. No. É así. Le gusta así a las chicas, ¿no? Muy bien. Gracias, Nico. Felicidades. Premio a mellor deportista promesa femenina. Hola, soy Arlet Ortiz Benito. Este año quedé primera en el Open de París y tercera en el Open de España y el de España normal. Un paso hacia adelante, porque no sé, siempre viene bien que te reconozcan y así, y para lo que quiero ser, pues no sé, me gustaría ser la mejor y que me vayan reconociendo me gusta. Cuando hice con Lidia García Uñón, que quedó segunda en un mundial y la verdad no me vi tan lejos de ella y me gustó bastante verme a ese nivel. Gracias a Belén Asensio, a Jesús Benito y al Club Match por acogerme y hacer de mí una buena competidora. Entrega este premio o comandante director da Escola Naval Militar, José Manuel Núñez Torrente, e o representante da Federación de Taekwondo, José Carlos López de Iriz, recolleo Arlet Ortiz Benito. Arlet é unha das promesas do taekwondo galego, pertence ao xinasio Mats, por aí está Ángel que é o adestrador. Que tal, Arlet? Oye, magnífico, ¿eh? Que te expresas de maravilla. Que va. Falando de peiteados, a diferencia de Nico, moito mellor o teu, ¿eh? Gracias. Bueno, ¿y para este ano qué? Lo que se pueda. Sí. ¿Y qué es lo que se va a poder? Todo lo que sea. Bueno, gañaches Open de París, terceiro campeonato de España, habrá que aspirar menos 52 kilos, ¿non? Sí. No, nótase. Ahora no, ahora por riba. Habrá que facer esforzos, entón. ¿Dónde son os campeonatos de España este ano? No sé. Nin che importa. No. Que che leven, chegas, ganas e que te pillen la matrícula. De acordo? Bueno, ademais, tes unha tía que exixe moito, non? Bueno, hace bien. Seguro. Sí. De tanto se sirven con muletas. E Mercé Barrientos, que foi presidenta da Federación Galega de Taekwondo, la Mercé, moitos éxitos do taekwondo galego débense a xestión de Mercé, que agora sigue o señor López Iriz. Gracias, Mercé, por acompañarnos. Moitas felicidades, Arlet. Gracias. Premio o mellor club ou entidade deportiva. Soy Javier Laje, todo el mundo me conoce por Chivi, soy directivo del Peixe Galego. Hemos quedado cuartos con el mini femenino a nivel gallego y hemos quedado subcampeones gallegos con el Benjamín masculino. Lo fundamental de la temporada pasada es haber sido campeones de Copa, de la Copa de Plata en Ávila y campeones de Liga. Quería agradecer a María y a Antonio Traba por el continuo apoyo que están dando al deporte de Marín y un ejemplo claro es esta gala del deporte donde se reconoce la importancia del deporte en Marín. Entrega este premio María Ramallo, alcaldesa de Marín, recolleo Javier Laje, presidente do Club Marín Peixe Fresco, acompañado polos xogadores Emilio Ubiña, Jason Kane, Gregorio Don e Víctor, o segundo adestrador, así como José Manuel Castelao, representante da Federación Galega de Baloncesto. O Club Baloncesto Marín nun
ano 2016 inesquecible. En Ávila conquistaron a Copa Le Plata, conquistaron o Campeonato de Liga, ascenso con todos los requisitos que se pedían e aí están competindo na LEP Ouro, elevando a paixón todas as fins de semana, cada 15 días, o pabillón da Graña. Ese aplauso para a familia do Marín Peixe Fresco. Está por aquí o presidente. ¿Qué tal, Javier? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, no sé si se puede mellorar este 2016. Seguro que sí, ¿non? Xa nos gustaría. Sí. Foi un ano increíble, pero difícil de repetir. E máis na categoría que estamos agora. Os problemas veñen cando un é campeón de Copa e cando campeón de Liga e hai que estar noutra categoría. E o baloncesto pide cousas que son discutibles, non? E aí empezan os grandes quebradeiros de cabeza para os directivos. Efectivamente. Cando empezas a traballar na temporada seguinte co regusto na boca de conseguir todo, ademais dunha maneira espléndida, pois costa máis. As cousas son máis difíciles. Como van as cousas? Estades contentos? Bueno, somos novatos na categoría, estamos pagando a novatada, estamos pasando unha especie de travesía no deserto, pero bueno, aguantaremos. Suficiente para manterse, non? Eu coido que sí. Si non lle preguntamos a que Gregorio, por favor. Gregorio é de Marín, leva máis anos en Marín que moitos dos que estades aquí. A que sí, Gregorio? A que nos vamos a salvar. Sí. Estamos entrenando para eso y estamos ya jugando más como equipo para poder mantenernos. Y además que hubo partidos que... pequeños detalles. Bueno, son partidos que no estamos acertados, pero mejores vendrán. Pero ninguén se come a ninguén, non? Na LEP Ouro, tampouco era tanta cousa. Ningún hombre se come a un hombre. Bueno, sé que vos salvades. Sí. Pues moitas gracias, Gregorio. Javier, felicidades ao Club Peixe Fresco Marín. Víamos ademais nas pantallas as imaxes desa festa no pabillón cando no último partido de Liga se festexou ese título de campeón da Liga Le Plata, o que daba a posibilidade de disputar, como está disputando este ano, a Liga Le Ouro, a segunda liga do baloncesto español. E agora vamos con máis cousas. Premios individuais, os premios absolutos. En primeiro lugar, o premio a mellor deportista femenina. Pues bastante bien. Quedé primera en el Campeonato de España, senior, que después conseguí la clasificación para el Europeo Senior, donde perdí un octavos de final. Gané varias medallas en campeonatos internacionales, tercera en el Open de España, tercera en Holanda, tercera en Bélgica, segunda en Israel, tercera en Croacia. Estoy entrenando en el CAR de Barcelona con la selección española de taekwondo, que está dividida en el CAR de Barcelona y el CAR de Madrid. Pues siempre es un orgullo que tu pantalla te reconozca como mejor deportista y te motiva para seguir adelante en próximas competiciones. Entrega este premio Chelo Besada e a deputada provincial de Deportes. Recollo o premio porque non nos pode acompañar Katia, o seu pai, Eloi Calvar. Katia Calvar, campeona de España, menos 67 kilos, terceira en Croacia, terceira en Ámsterdam, outra das grandes promesas do taekwondo galego. Creo que ten, Katia, boas tardes, papá Eloi. Buenas tardes. Creo que está en Barcelona, operación, ten unha visita médica esta semana e ten que estar 48 horas en descanso absoluto, non? Como é? Correcto. Le impusieron, bueno, me acuerdo cómo se llama. Ela foi operada de cadeira, non? No, nunca. No, tiene un problema en la cadera, bueno, le hicieron una resonancia, pero no sabe lo que tiene. Pero no tiene ningún problema. E lle puxeron unha inxección que lle impide estar durante 48 horas activa. Correcto. Entonces no ha podido asistir. Entonces, en nombre, muchas gracias por este premio. En que pensa Katia este ano? Cal é o seu objetivo? Que é o que lle conta a papá e a mamá? Bueno, sempre pensou ir á Olimpiada, pero iso é difícil.
Na Olimpiada ainda quedan 3 aniños, Esa é a súa ilusión, pero bueno, difícil. E como se leva de ter unha filla deportista aquí, ás aforas de Marín, en Barcelona? É o normal a corriente porque normalmente non estuve aquí. Ando embarcado casi sempre, entonces, difícil. Se cadra mamá, non? Paso peor. Correcto. Mais a nai que o pai. Moi ben, pois nada, moitas felicidades por ese premio. Gracias. Eloi Calvar, o pai de Katia Calvar, Chelo Besada e a deputada provincial de Deportes. Que tal, Chelo? Boas tardes. Boa tarde. Que bo, non? Ver toda esta saúde do deporte provincial. Pois a verdade que sí, é un orgullo asistir así ás galas de deporte e ver tantísimo deportista. Eu como diputada de Deportes da Diputación de Pontevedra estou encantada de percorrer a provincia e ver tanto deportista e tan bo deporte que temos na nosa provincia. Moito e bo. Bueno, vámonos hoxe co detalle do director do Colexio Sequelo, pero non vamos a incidir no asunto. Seguro que o luns se ponga a facer deporte. Seguro que sí, bueno, hombre. Por alusións. Por alusións. Gracias, deputada provincial de Deportes. Gustaría meter tempo para facer o deporte, xo creo que sí, pero cando me xubile vou a seguir o seu exemplo. Gracias, Chelo Besada, deputada provincial de Deportes. Aproveito para daros parabéns a todos os deportistas e deportistas, todos os premiados, vale? Moitos parabéns. Moitas gracias. Último premio, mellor deportista masculino. Conseguir acudir a los Juegos Olímpicos, que bueno, que por suerte y que al final eso de base de insistir y base de confianza, pues se logró el objetivo, ¿no? Me ha llevado una experiencia buena, poder estar en unos Juegos Olímpicos y saber lo que es aquello, ¿no? El vivir día a día con los mejores deportistas del mundo. Darle las gracias al Concello por eso, concederme un año más el premio al mejor deportista marinense del año. Agradecerles todo lo que están haciendo, las ayudas, todo el apoyo que estoy recibiendo por parte de ellos. Pedir disculpas por no poder asistir a la gala, sobre todo este año, que después de un año olímpico y viendo lo especial que podía haber sido este año, pues el estar allí, recoger el premio y agradecerlo a todos personalmente, pues eso, pedir disculpas por mi parte, eso, que debido a la Copa del Rey con el club y tema de viajes no puedo asistir y nada, eso, agradecerles mucho todo lo que están haciendo y espero que este año poder estar al mismo nivel y el año que viene pues poder optar de nuevo a ser el mejor deportista marinense del año. Jean-Marie Okutu entrega este premio a Alfonso Rueda Valenzuela, vicepresidenta da Xunta de Galicia, recolleo a irmá de Jean-Marie, Elvira Okutu. Como dicía Jean-Marie, non pode acompañarnos para celebrar a súa presencia olímpica en Río. É o sexto deportista de Marín que chega aos Xogos Olímpicos. Mañá está en Madrid, mañá compite co Barcelona, co seu equipo na Copa do Rei. Aquí está Elvira. ¿Qué tal, Elvira? Todo muy bien. ¿Qué te cuenta Jean-Marie? Pues que está muy contento, motivado para seguir superándose y bueno, esperemos que este 2017 también sea de gratas sorpresas para él. Bueno, ha pasado en Serra Nevada, saltou 8.17 e está a cousa aí en 7.95, mellor marca, que son os obxectivos del para mellorar. E están os Mundiais de Londres este ano, non? Non temos Mundiais este ano? Sí. Si pasa que, vamos a ver, Jean-Marie na casa non fala destas cousas. Pero que ya os digo que por aí por agosto que va a desaparecer unos días. Vale? Avisa en casa. Oíste? Vale. E xa que aproveitamos para temas familiares e todo iso, hoxe podes contalo. Jean-Marie, de pequeniño, que facía nos pasillos de casa? Saltaba, non? De sofá en sofá. Sí. E nos muros, roubaba mazás? No, vale. E saltaba de sofá en sofá? Sí, ya se le veía con ganas, según me cuentan. Sí. Ti tamén faz deporte, Elvira? Sí, entreno con él. Entrenas con él. O mesma historia, salto en altitude? Sí. E que tal, onde andamos saltando? Bueno, tengo de mejor marca 5.57. A ver, que andos de aquí fai 5.57. A ver se nos poñemos. O director do Colexio Sequelo seguramente vai saltar 5.57 en breve, verdad?
Bueno, Elvira, pois que nada, que moitos éxitos e un saúdo á familia Ocuto. Lembro de Londres, Digo por planificar vacacións e cousas destas. Muchas gracias. Mira, de llamaría Ocuto a un deportista que é Alfonso Rueda, que, vouche contar, Elvira, ele é deportista, é como Germán, fai running, participa en moitas carreiras, logo fai horas tamén na Xunta. Pero primeiro, fai deporte, a que sí, vicepresidente? Pois sí, ademais coincido con Terio, teño que dicilo moitas veces moitas carreiras, pero el nunca corre, sempre está con micrófono. Correr es de cobardes. No, que va, que va. Eu admiro a xente que corre. Eu son unha contradición en si mesmo, son un apaixonado do ciclismo a nivel personal e profesional, nunca collín unha bicicleta. Me encanta competir, eu corro, pero cando hai que pelexar por outro tipo de estímulos. Bueno, Alfonso, contento de estar aquí coa xente do Deporte de Marín. Sí, a verdade que sí. Creo que, o que vou decir, recomendo facer deporte a todo o mundo porque a min, aínda que sexa para despejar a cabeza e para sentirte ben, eu creo que non hai mellor maneira de empregar o tempo libre. Por lo tanto, que se fomente, sobre todo que a xente nova empece facendo deporte desde o principio, é fenomenal. Eu ya agradezo moitísimo representando a Xunta de Galicia aquí e que vos acordedes de min para estar aquí falando de deporte. Moitas gracias. Alfonso Rueda, vicepresidente da Xunta. Gracias, Elvira. E por último, ten a palabra a alcaldesa de Marín, María Ramallo. Bueno, moi boas tardes a todos. Vicepresidente da Xunta de Galicia, deputada provincial de Deportes da Deputación de Pontevedra, membros da Corporación Municipal, director da Escola Naval Militar de Marín, presidente do Porto, jefe do Distrito da Capitanía Marítima do Porto de Marín, representacións da Policía Nacional, jefe da Policía Local, presidentes e representacións das federacións premiadas, hoxe aquí nestes 13 premios, membros do xurado, porque menuda papeleta para o xurado, pero é para min unha honra, un orgullo que ano a ano este salón de plenos, o sinto moito polos que estades de pé, pero este salón de plenos se encha de deporte, se encha de valores, de esforzos, de resultados, de implicación nas probas, no traballo en equipo dos pais e nais que procurades levar os vosos fillos a facer deporte. E a todos o que o facedes, posible, case sempre, a cambio de nada. Toda esa cadea é a que se trata de premiar nestes premios a través de 13 distincións que fan posible un mero agradecemento nada fácil de propoñer o xurado que ano a ano aborda a complicada labor de valorar, avaliar, propoñer e posteriormente premiar e moitas gracias a todos os seus componentes polo voso esforzo e dedicación totalmente desinteresada. O premio de José do Pazo, incansable traballador no deporte. Temos todos a súa imaxe correndo, en bici, defensor a ultranza do remo e incombustible loitador, que non lle gustan os premios, pero que é necesario, sen dúbida, recoñecer. O do patrocinio, o premio a Xollería Arizaga, comercio e establecemento que afronta a súa xubilación, implicado no tecido social, cultural e deportivo de Marín, e colaborador, sen dúbida de referencia, de moitos clubes, os que atendeu e atende, e os que axudou en moitas, e me atrevo a decir, moitísimas ocasións. O premio ao mellor centro educativo, pobre o director do Sequelo hoxe, non sei se irá correndo para casa, pero que desde os centros educativos se promova a práctica deportiva e se dé entrada a actividades escolares de cara a fortalecer esa oferta provoca, sen dúbida, a súa contribución de cara á calidade de vida, a mellora de comportamentos, de rendementos, de que sexa máis efectiva e, polo tanto, animo a continuar así. Premio ao mellor deportista veterano, Germán Morenza. Moitísimas probas teño aquí resumidas en Cangas, en Campañó, na media maratón de Pontevedra, en Moraña de 10 kilómetros, a de Porriño, a maratón de Coruña, en fin, eu de maior quero ser como a ti, traballo constante, éxito de participación, deporte sempre a todas as idades, capacidade, autoestima, posibilidade de seguir practicando sen dúbida o que aporta a túa vida un grao de estabilidade, sen dúbida que será satisfactorio. Non serías igual se non practicaras deporte, porque te gusta, porque queres, porque sempre hai tempo e porque sempre o que quere pode estar en perfecto estado. Moito ánimo e, sen dúbida, a continuar. O premio Mellor Escola Deportiva, a Escola Deportiva Municipal de Boxeo Olímpico. Debuta este ano como Escola Deportiva Municipal, o boxeo. Deporte olímpico, con Aarón González ao fronte. Aarón foi o anterior deportista premiado na gala do ano pasado.
É sinónimo de fortaleza, de superación, de entrega, de dedicación, de perseverancia e de afición. Un grupo de nenos e nenas que aprenden as tácticas, as regras do xogo e de comportamentos. Unha iniciativa moi acorde con quen fixo Aarón da súa vida, da túa vida, unha labor de admirar por todos. O premio ao mellor adestrador, Antonio Lodeiro. Ser adestrador de fútbol ten a súa presión, eso sen dúbida. Deporte nacional, evidente, cun número de aficionados que saben sempre máis que cada un dos adestradores que están no campo e que compite por expoñer uns valores acordes coa deportividade, o deporte en equipo, o saber gañar, o saber perder, simplificando a súa actuación e valoración a que a pelota entre na portería. Acompañan os resultados e o noso recoñecemento por ser entrenador de moitos equipos desta zona e responsable, xunto cos seus xogadores, do ascenso do equipo cadete do Marín Club de Fútbol a Primeira Autonómica. O mellor evento deportivo, o Campeonato de España de Milla Urbana. Organizar un Campeonato de España non sería posible sin a axuda permanente da Federación e da Federación Galega de Atletismo para un concello como o noso, como o de Marín, que é todo un éxito, conseguilo, executalo, que saíra de xeito brillante, podería decir, e poder competir con campións como Solange Pereira de Cangas ou como Víctor Riobó, que fixo, sen dúbida, un papel extraordinario. O circuito, o traballo de moitos encabezados por Gonzalo Méndez, por Carlos de la Torre, Elisardo, por Daniel de la Torre, por o Clube San Miguel. Tiña, sen dúbida, que saír ben. Estamos preparados para poder dar resposta, porque penso que o público de Marín, a participación infantil, é sen dúbida unha mostra do que se fai e do que falta, sen dúbida, para poder facer. O premio á traxectoria deportiva de Pedro Ferradás. A traxectoria deportiva de quen foi un referente fai máis de 25 anos en Marín debe ser, sen dúbida, premiada. Primeiro, porque é un orgullo como cidade e como veciño de Marín. Poder, despois de tantos anos, facer esta mención meritoria, nuns tempos en que, por comparación co de hoxe, era moi distinto a forma de competir, de entrenar, de poder disfrutar de medios, de materias, de viaxes. Un verdadeiro éxito, sen dúbida, Pedro, na túa carreira deportiva que queremos de xeito cariñoso poñer de releve e refrescar esos recordos, esos momentos, esas situacións vividas para así poder vivilas de novo contigo, do que soñou que podería ser verdad e así o foi. O mellor deportista, promesa masculina, Nicolás García, unha promesa, sen dúbida, que promete con resultados, con esforzos, con renuncias, con coidados, con rutinas e con suor. Campeón de España júnior, de lanzamiento de disco, o atletismo é o deporte rei, é o deporte rei nas Olimpiadas que expresa forza, intelixencia, habilidade, entrenamento, precisión, competición e no caso de Nicolás, cun futuro sen dúbida prometedor. Este premio é para que teñas ánimo de continuar, Nicolás, de seguir, de avanzar, de ter máis premios, de disfrutar co que faz, de pelear, de respetar e de gañar e se se pode tamén de triunfar. A mellor deportista feminina, a promesa femenina, Arlet Ortiz. De casta le viene al galgo, podíamos decir, campeona, deporte femenino, resultados, esforzo, moitas gañas de seguir, de continuar, de competir, de poder ser mellor, sen dúbida de aprender, de tratar de compaxinar os teus esforzos e formación cun exemplo que efectivamente promete. Bronce na Campeonato de España Júnior, oro no Campeonato Galego Júnior, oro no Open Internacional de París e así podería seguir e seguir. Elexida mellor competidora femenina no Campeonato de España, digo, Galego Júnior. Polo tanto, unha promesa, Arlet, e te animamos aquí a continuar. Mellor club, o baloncesto Peixe Fresco Ence Marín. O poder disfrutar desta calidade de baloncesto na provincia de Pontevedra só se pode ter si ves a Marín ou si vives en Marín. Non hai outro clube nesta categoría en toda a provincia de Pontevedra. Este clube que apostou desde o primeiro momento pola base, polos equipos masculinos e femeninos, pola súa implicación nos colexios, por ter escolas, por facer posible campeonatos de España. Este ano será o Campeonato de España femenino, por ser capaz de mobilizarnos, que sempre é complexo, por ter o pabillón vibrando e por ter momentos como do último partido onde case sempre non é posible meter un triple cando falta medio segundo, pero poder ter a oportunidade de velo da man de Andrés Miso, eso non se paga con diñeiro. Eso só se fai con cartos, efectivamente, que son moi necesarios, pero se fai con ilusión. Non perdamos, polo tanto, esa perspectiva e, sen dúbida, a continuar. Campeonatos
como campeones que fostes da Copa Le Plata, como campeones da Liga Le Plata e o ascenso a Leboro, como club sen dúbida tendes que seguir mellorando, medrando, visualizando que sí é posible ter ese equipo, esa canteira, ese grupo de pais e nais de axudas, de seareiros que entregados moitos que nunca víramos esa calidade de xogo a podemos ver aquí en Marín gracias ao Clube de Baloncesto Peixe Galego. E agora vamos coas mellores deportistas. A mellor deportista femenina, a Katia. Un currículum deportivo brillante. Está fora, non podía moverse, polo tanto non podía vir. Katia vai seguir sen dúbida, o foi o ano pasado e se repite este ano. Vai a ser e vai seguir cosechando éxitos, sen ningunha dúbida. Con esta carta de presentación seguirá, e así yo transmitimos ao seu pai para que yo faga saber, seguirá sendo a nosa mellor deportista feminina. E pasamos ao Kutu. O Kutu é o mellor deportista masculino porque ser olímpico creo que é un privilexio que só está ao alcance de algúns. Aquí temos a Carlos de la Torre. Poucos, sen dúbida, en Marín. Sabemos do que falamos porque temos un número importante aquí en Marín de olímpicos. E Jean-Marie ten un palmarés difícil de comparar. Campeón de España absoluto de pista cubierta ao aire libre, as marcas, que sen dúbida están para saltar, asombran cando a marca que salta o Kutu se poñen na superficie no chan e vemos a distancia que tería que saltar. Coa súa humildade, serenidade, tranquilidade, que fan posible que cando el salte todos queiramos empuxar. Con Medrano, o seu entrenador aquí presente, que fixo posible que aumente unha proeza para os deportistas de Marín. Ser olímpico, estar en Río de Janeiro e codearse nunha liga que só está ao alcance dos mellores do mundo. A seguir facendo saltar e tratando de facer felices a moitos que entrenan, que fan esforzos e que queren ser como o Kutu. A todos os demais, moitas gracias pola vosa asistencia, por facer posible estes premios. Agradezco especialmente a presencia do vicepresidente da Xunta de Galicia e a deputada encargada de Deportes da Deputación Provincial de Pontevedra. Sen traballo e sin esforzo non hai resultados. Hoxe se entregan aquí os premios os mellores nas 13 modalidades. Quedaredes sempre formando parte dese grupo que fixo todo o posible para facer feliz a moita xente, que ao final é do que se trata. Din que o significado da vida é darlle a vida significado, e iso o facedes cunha óptica posta sempre no deporte, porque a felicidade, como decía Gandhi, é cando o que pensas e o que dis e o que fas están en perfecta armonía. Moitas gracias a todos pola vosa asistencia e noharaboa a todos os premiados. Moitas gracias, María Ramallo, alcaldesa de Marín. Estamos a piques de rematar. Rafa Martí, yo también te quiero. Discúlpame. A veces se nos va la pinza. Ahora vamos a compartir todos un viño por aquí abaixo, gracias a autoridades, gracias aos compañeiros, aos membros do xurado. Todos os premiados, por favor, vimos aquí de novo escenario para esa foto de familia xunto a nosas autoridades. Foi un placer, boas tardes, longa vida ao deporte de Marín.